Ven, bienvenido. Ven aquí, invitado a Ponte Friki, Julio Lorenzo. Un placer verte aquí con Igualmente, que tal? Boas tardes a todos os que estades por aquí, os que levades xa 2 días, non? Sí, a verdad que empezamos onte, foi bastante plato fuerte, sí, esta xente, creo que todo leu alto tamén. Moi ben, pois vamos a charlar un ratiño, que vos parece? Aí estamos. Aí vamos, veña, dalle. Aí estamos. Mira que ben saímos na cámara, Miro hacia eso, miramos hacia Ali, aquela. Vale, perfecto. Pois, contas, Julio, quen eres, onde ves? Bueno, veño de Vigo, pouquiño lonxe, pero da igual, encantado de estar aquí. Levo nada máis e nada menos que 38 anos nesta profesión. Como me din ás veces, me din, bueno, e que che falta por facer na dobraxe? Nada, fixen de todo, hasta fixen de váter. É certo, fixen de váter nun corto que me pediron os alumnos de Vigo de Imaxe Son, pedíronme facer de váter, poñerlle voz ali a un curto, e tamén fixen de váter. A partir de aí, documentais, ficción, series, películas, para galega, para todo. E agora estamos un poquinho emocionados porque sabedes que hoxe á noite son os Óscars, é a primeira vez que algo que se fixo aquí en Galicia, o sea, que se doblou aquí en Galicia, pode ter 2 nominacións os Óscar. Cuidado. De eso non estaba nada enterado. Sí. A ver, unha peli podese dicir que é Frankenstein, a de Guillermo del Toro, a outra aínda non a podemos dicir porque estamos la doblando ahora mesmo. Entón, por confidencialidade non podo dicir nada, pero tamén é unha das que optan os Óscar, ou sea que, xa ves, fixen de todo, macho, de todo. Eu xa vin que ahora limitantes, dono o teu contacto, o teu compañeiro de profesión, Arón, que está por aí. E dixeme, non, é bastante completo, ademais vemos agora que estás tamén llevando un podcast sobre dobraxe en YouTube. Sí, chamase Luz Roja en la Sala 3 Podcast. Bueno, a intención dese podcast é un pouco, a ver, o que queríamos facer era chamar a xente de dobraxe, pero de todos os sectores da dobraxe, non só actores e actrices, senón tamén técnicos, por suposto, van pasar traductores, van pasar actores de escena que tamén fan dobraxe, pero a intención, aínda que non era esa, resulta que está quedando como unha especie de a ver como explico, de almacén, de vivencias, de experiencias da xente, desde os principios da dobraxe en Galicia, onde vai alá polo ano 83, 84, creo que foi a primeira vez que se doblou en Galicia, todas esas vivencias resulta que sen querer estamos recopilando nun podcast que é eso, Luz Roja en la Sala 3 Podcast, tedelo en YouTube, tedes a miña canle tamén por se queredes botar aí unha ollada a cousas que se fan máis concretas e que explico máis concretas sobre dobraxe, que é Julio Lorenzo Fernández en YouTube, e aí temos todo, está todo aí, bueno, e máis xente, este luns vai sair a nova entrevista que é con Manquiña, e diredes, coño, pero Manquiña dobraxe, pois sí, Manquiña tamén dobrou, dirixiume a min hai moitos anos, e mañán teremos a entrevista nesa canle con Manquiña. Moi interesante, a verdade. Interesantísimo, podo te asegurar. O que falabas de que gardas polo repositorio en YouTube, a verdade que a mí é unha plataforma que sí que me gusta moito, porque non dependes de cando se ve, senón do que está grabado. Efectivamente, sí. Sí que é certo que facendo esa labor de gravar a posteriori, ou que non importe cando sea o que estás grabando, senón do que falas. Sí, xa te digo, sen ser a nosa intención de principio, vai quedar aí, eso vai estar aí. Cando a xente queira ver, queira informarse, queira comentar algo e tal, sempre vai estar aí todas as vivencias desa xente, que dentro de pouco pois xa non estaremos, pero seguirán estando aí. Eso é importante, creo eu, porque nunca se fixo nada semellante, e xa te digo, foi algo sen querer, que de repente nos dixo a xente, pero é que isto vai quedar aí, vai ser
unha vivencia gráfica de todo o que viviste, xente que levades 40 anos na dobraxe. Pois, efectivamente, eso vai ser, sen querer. Ademais, non só ten en conta a cara visible, digamos así, inda que non sodes visibles en moitos casos, e a verdade, sí que non é que vos invisibilicen, pero estades aí atrás. Interpretar a voz de un actor xa existente e levar a que nos traen por aí. Mira, póñenos aí a son... Aí o Pedro. No, deixámoslo aí, que así pode vixiar a todo Cristo aquí, que non se propasen nada, que está aí. Pois o que comentaba, que tamén traedes xente moi diferente, na que contades vivencias de, a pesar de que vos sodes os máis famosos, un técnico, salvo que sea moi bo, intentas ter aí a súa experiencia, as súas vivencias, anécdotas e demais. Eu creo que é un valor moi importante para ter aí. Sí, a verdade é que sí. Xa te digo, foi algo totalmente inesperado que estamos facendo prácticamente porque sí, é un traballo que facemos 3 compañeiros, Bruno Doiro, Juan Francerei e eu, moitas gracias. E que xa te digo, sen querer está quedando como un recordatorio para toda a xente, como a todos os que estades aquí, como a todos, que cando necesitan saber algo ou coñecer a algún actor de dobraxe ou algo, vai estar aí, home, non todos, porque evidentemente non poden pasar todos os actores por aí, nin actrices, pero sí que a maioría e os máis representativos van estar segurísimo. E xente de fora tamén, porque teño aí pendiente entrevistas con xente como Eduardo Gutiérrez, e tal. O sea, xente de Madrid que tamén ten, e Barcelona, que ten moita experiencia neste campo. De feito, non é só centrado en galego. Non, está centrado, pero claro, como nós estamos aquí e facemos moitísimas cousas en castelán, aínda que non o pensedes, aquí en Galicia se dobla moitísimo en castelán, tanto anime, películas, documentais, moitísimo, moitas horas ao ano facemos, entón, claro, non o podemos centrar só en galego. Xa nos gustaría que houvese o mesmo traballo e as mesmas horas de traballo en galego que en castelán, pero, por desgracia, non as hai. Non só pola galega, que agora mesmo é a que menos traballo ten, en galego, para nós. Canto serio, isto un dato meramente, bueno, que me interesa a mí, o mellor interesa que están aquí aos nosos ointes. Cal é o porcentaxe que dobras en galego e en castelano actualmente? Mira, actualmente, a ver, tivemos a sorte de que por un cambio na lei do audiovisual, as plataformas están empezando a, levan 3 anos xa doblando moitas cousas en galego. Hai nada, hoxe pola mañán estaba ali nun stand falando con 2 rapaces e lle comentei, vi un xogo de cartas de Avatar, de Airbender, e lle comentei, pois mira, isto está a primeira tempada, que vos parece a primeira tempada, a que se fixo de persoas reais e tal, está en Netflix, pois moi ben e tal, pero víchela en galego ou en castelán? Pero hai en galego? Sí, pois precisamente esa serie, a primeira tempada, está en Netflix, está feita en galego, non sei se Aaron participou por aí en algunha cousa, cousas como Avatar, como Frankenstein, moi boas películas e series, están ahora mismo, sobre todo en Netflix e en Prime, en galego. Gracias a iso podemos traballar bastante, aínda que a porcentaxe real aquí en Galicia está sendo aproximadamente, a ver, non teño os datos ao milímetro, pero poderíamos dicir que un 80-20 a favor do castelán. Vale. Si venías desde 80... No, ojalá. Entiendo que as iniciativas ahora como Netflix, Prime Video, como ben dicías, que incitan a que se dobre máis, non sei a que se debe, imagino que habrá máis público aí, non sei por que se fará, pero a verdade é que está moi ben que se faga, porque al final... O único malo, sabes cal é? Que non é unha obligación deles, claro, pero non se propaga todo iso, non se publicita, non está ao alcance de toda a xente saber que hai moitísimas obras, tanto en Netflix como en Prime, en HBO creo que hai algunha, pero é a que menos, que están en galego. Que simplemente con darlle o botonciño ten a versión galega. Vas como co cerebro preprogramado, vou na ver en castelán.
Sí, bueno, de todas maneiras, hai moitas veces, supoño que os que tedes Netflix Prime, sabédelo, cando poñedes a versión en galego, o máis probable é que cando vexades outra cousa, outra obra que este en galego, salte directamente á versión galega. Vale, a min pasoume, por exemplo, co Señor dos Anéis, as dúas tempadas que a dirixín eu, os Anéis de Poder, que vin algo para ver algunha cousa en concreto, se queredes vos conto despois como doblamos esa serie, que foi curiosísimo, vin, enchufeina para ver algo en concreto e despois a seguinte cousa que me puxo xa me saltaba directamente no idioma galego. O sea que se o poñedes unha vez é máis que probable que apareza moitas máis veces, Como que a plataforma se adapta, suposto, Sí, que queres ver en galego. os algorrinos, como lle chamo eu. E ademais soltastes aí unha perla que é onde quería chegar, que non só eres actor de voz, senón que tamén eres director de doblaje. Sí. Non sei cal sería a palabra técnica. Sí, non, director de dobraxe. Sí, bueno, son director, son axustador de diálogos, son profesor, faltame ser técnico xa, productor, porque son as dúas ramas que me faltan. Pero sí, son director, dirixín bastantes cousas, tanto en castelán como en galego. De feito, seguro que aquí hai moitos que lle botastes unha ollada a Los Green en la gran ciudad, algo que se pone en Disney, pois Los Green, están indo por ali que sí, Los Green en la gran ciudad se dobla en Santiago, está dirigido por mí, para Disney, en castellano. Isto ya mera curiosidade. Cal é a labor dun director de doblaxe? Básicamente, é case igual á labor dun director de escena normal. A labor do director empeza cando lle chega o guión, traducido, xa cortado escenas en takes co que nos movemos. Unha vez que chega iso, o seguinte que fai o director é facelo casting, asignar unha voz dun actor de dobraxe, dunha actriz de dobraxe a cada un dos personaxes, de acordo? Ese é o seguinte paso. Despois hai outro paso que sería o normal, non é obligatorio, pero sería o normal, que é axustar o guión para traballar con el na sala. Eso se chama axuste de guión, adaptación de guión, para que coincida as sincronías bilabiais, a boca cando di mamá, que coincida aí a M e tal. Eso é a adaptación dos guións, vale? E unha vez que está feito eso, a súa labor é entrar en sala, os actores que el convocou, que están aí xa postos no casting, traballar con eles, indicarlles artísticamente como teñen que facer, como non, se axusta o original, a sincronía, a interpretación. O último é dar o visto bo a cada escena de cada actor que pasa pola sala. Na película que estou dirixindo agora, que é esa tal dos Óscar, creo que é a peor película, non peor de calidade, peor de traballo que levo en 38 anos de traballo. O sea, por metraxe, polo guión, pola cantidade de xente que ten que pasar por aí. E o problema é que temos as datas, a nós, nos las dan feitas. O sea, nós non podemos decir, no, eu acabo dentro de un mes ou dentro dunha semana. No, nos din, hai que acabala pasado mañán, ou dentro dunha semana, ou en tal fecha. E aí tens que acabala e entregala. Non podes, pasarte ningún día porque eso penaliza o estudio e penaliza a xente que traballa nese estudio. O sea, esa película é tremenda no que respecta a eso. Non podo dicir cal é, insisto. Pero esa é basicamente a labor dun director. Iba a tirar unha intentando presentar as pistas. No. Diríamos que é unha odisea para facer esa película. Foi unha odisea, pero non é unha odisea. Entendí por onde vas. Non. Entón, traballas cos... Escolle o personal. Correcto. Diríxelo. Correcto. Traballas cos técnicos. Correcto. Sobre estás en todo o proceso? Todo o proceso ten que controlalo o director, porque o director é o que pode ver a obra de principio a fin. Incluso despois da mezcla de son, tamén pode ir alí, falar co técnico de sonido e comentarlle cousas a súa opinión. Claro, o sea, el non manda na mezcla de sonido, vale? Pero sí que pode dar a súa opinión ao respecto. Entón, todo o proceso, desde o principio hasta o final, a teoría é que ten que pasar
ten que pasar polo director de dobraxe, director ou directora, da igual. E ten que estar, o que sí ten que estar controlado por él é a parte da sala de dobraxe. Eso sí que ten que estar perfectamente controlado, basicamente porque o responsable directo desa obra é o responsable directo ante o estudio e o máis importante, ante o público. O sea, eu sempre lle digo a xente que traballa comigo que hai veces, a ver, nesta profesión como en todas, hai egos, non? E hai xente que quere, que lle gusta escoitarse, que lle gusta tal. Eses egos hai que paralos de repente e dicirlle, por riba do teu ego está o director de dobraxe. Entón, baixa un pouco, fréate, reláxate, isto ten que ir como eu quero, para iso son o director. Eu sempre lle digo a xente, parecerá unha burrada, sei que o é, pero digo, a miña sala non é unha democracia, na miña sala mando eu, porque me van pedir a min responsabilidades unha vez que acabe a película, aí é onde eu teño que, se non me tiran das orellas. E a xente despois escapa e di, non, eu non era cousa miña do director. Claro, como é do director, entón, ides facer o que eu digo, porque eu teño o concepto global da obra. Vale? O director é o que ten todo o sentido da obra e o que ao final, basicamente, llevan pedir responsabilidades. Claro, ao final, ti debes responsabilidade ao director da película. Non, o estudio. A nos paganos o estudio de dobraxe, vale? O estudio de dobraxe, no caso da Televisión de Galicia, non deixa de ser unha subcontrata que recibe traballo como pode ser unha obra, calquera, unha obra social, calquera. É unha subcontrata da administración. A eles lles paga a Televisión de Galicia, pero a nos paga o estudio. Eu lle debo, nos, os actores, lle debemos digamos, a relación laboral é co estudio, non ca Televisión de Galicia, non con Netflix, non con HBO, non con Prime, non. O estudio que nos chama para traballar. O estudio é o que despois que as productoras apaña. Pero o director de dobraxe sí que ten relación directa, eu fago antes de cada película, teño que facer unha reunión virtual, entendámonos, cos encargados de Netflix ou de Prime para que eles me den a min as indicacións pertinentes. O sea, entender eso de democracia aí non é, porque senón o que lle tiran das orellas é a mí. Claro, ademais, eles tamén que pasará o mismo, ao final... Exactamente o mesmo. Sendo unha cadena hacia atrás. Ti debes ao estudio, o estudio hacia atrás, e ademais, isto... Claro, ahora estamos moi acostumbrados, a mellor gigantes como Netflix, Amazon Prime Video, pero vamos ir máis hacia os teus inicios. Antes tamén se facía así, porque sei, por exemplo, como en series como One Piece, que usou, por exemplo, a voz era un pouco en plan, non sei agora o actor de voz que lle daba voz en castellano. Creo que era Dani Lema, pode ser. Pode ser Dani Lema, os expertos en One Piece. Pepe Castelao. Nacho. Sí, en castelán. Pepe Carabias. Sí. Pois él sí que daba máis lugar á interpretación, como que, bueno, a vista que me dá a min de cara a dobraxe hai máis anos, como que tiñades máis libertad. Non sei se era o estudio, o director, ou... Non, eso normalmente depende moito do director. Mira, sempre sae a comparación entre a dobraxe, por exemplo, Dragon Ball, a comparación entre a dobraxe en euskera, en catalán, en castelán e en galego. Non é amor de madre, pero podo dicir que moita xente, incluso sendo do País Vasco ou catalana, estou en contacto con actores de dobraxe cataláns de Madrid e tal, moitos dixeron que a mellor dobraxe de todas esas que coincidiron na época era a que se fixo en galego. De que depende? De moitos factores, pero sobre todo, o do que depende é dos actores de dobraxe. Somos mellores actores de dobraxe en Galicia que no País Vasco, que en Cataluña e tal? Non, nin mellores nin peores, pero o que sí fixemos foi unha escola de debuxos animados que eso saí un pouco da zona sur de Galicia, de Vigo, aí se facían os, como lle chamaban certos compañeros, os debuxiños, que era como algo de segunda, pero de segunda ao final chegou aquí, chegou a vos, fixo moitísimo no seu momento polo galego tamén,
Eu coñezo moita xente que, sendo castelán falante, resulta que vías un pouco en galego. Eu entendía perfectamente. Depende deso, basicamente, dos actores. Somos moito Xabarín Club. Sí, Bueno, o Xabarín foi... O Xabarín Club o máis galego que todo o que pode dar o... Sabes, calquera cousa que poñas agora, o Xabarín Club fixo, así que... Eu últimamente o levo dicindo moito, o Xabarín, todo o que significou o Xabarín, cos actores de dobraxe, cos grupos musicais que pasaban por ali, tiñanlle que dar a medalla Castelao de Galicia, porque fixo moitísimo máis por todo o que é o idioma galego, que todas as políticas lingüísticas e todo o diñeiro que se gasta nese aspecto, sen querer, porque non nos fixemos a propósito, non era a nosa labor, pero sí que fixo moitísimo máis por a xente da tua quinta, incluso máis, empezaron a falar galego, sei porque me dixeron, gracias ao Xabarín. É curioso. Sí, ademais, a ver, no meu caso, por exemplo, aquí sempre se fala, aquí é raro encontrar alguén que se fale castelano, pero é como, vías xente que vamos a tocar, no que se estou vendo agora, Doraemon, ou era sempre en galego. Sí, sí. Esa programación de cara aos nenos, porque había, creo que eran dibuxos desde as 6 da mañá. Era seguido, prácticamente. Era seguido, debuxo. Debuxos, música, sí, que tamén axudaba moito. Os grupos herdeiros da Cruz, que prácticamente empezou aí. Donde pos herdeiros da Cruz, agora en uns debuxos, pero non sei, increíble. Foi unha época dorada, a verdade. Imagino para vos tamén, de cara ao doblaxe en galego, porque salía todo dobrado. Non sei de onde salió, por exemplo, Código Lyoko ven de Francia, moitas caricaturas sí que venen de Xapón e demais, pero xuntouse aí, non sei, unha perla. Sí, esa época, a verdade é que foi bastante fructífera no que aquí en Galicia, no que foi a doblaxe en galego. Non só co tema do Xabarín, senón que había moitas películas e series que se facían en galego. A xente moitas veces pregunta, por que se deixou de dobrar en galego? Porque, bueno, para que vos fagades unha idea, a Televisión de Galicia tivo no seu momento máis alto, creo que foron rondando as 1.300 horas de dobraxe o ano, e ahora mismo están 200 e pouco. A diferencia é tremenda. Porque non pasou absolutamente nada, simplemente que empezaron as series de producción propia, todo empezou con Mareas Vivas e con todo este tipo de series, tiveron éxito e foron reemplazando o que foi, as horas que había de dobraxe foron reemplazándose con series e produccións feitas aquí, made in Galicia. Simplemente foi por iso, non pasou nada raro, nin historias raras. Claro, nos afecta, a nos afectou, evidentemente, como actores de dobraxe, pero iso tamén supuxo que hubo moitos actores de dobraxe que deron o salto á pantalla. Algúns xa estaban, outros viñan do teatro e outros directamente, como baixou moitísimo traballo, pois probaron sorte e podo vos dicir bastantes compañeiros que traballan aí. Bueno, Morris xa era actor antes de participar nas Bolas Máxicas, co mestre Mutenroy, Alfonso Agra, Antonio Mourelos, Luis Iglesia, Aurora Maestre, toda esa xente, Monti Castiñeiras, toda esa xente son actores de dobraxe que, de alguna maneira, na época mala da dobraxe, cando baixou moitísimo, deron o salto á pantalla e siguen, aínda, hoxe en día, pois, xogando un pouco entre dobraxe e audiovisual, pero é normal. Ao final, non deixamos de ser actores. Somos actores, efectivamente, de voz, pero somos actores. Sí. Como ben dicía o ano pasado Arón, que ahora ao verlo actuando me di, o primer paso é ser actor. Non é ter unha voz bonita, alguén que non ten voz bonita, sí que é actor de doblaxe. É máis, eso creo que o falamos Arón e eu algunha vez. Hoxe en día, o actor de dobraxe que ten unha voz bonita, pero que ten esa voz nada máis, que non a sabe manexar, que o micro quere esa voz, pero ese tipo de voces normalmente son bastante pouco elásticas, non podes xogar con elas, non o podes meter nun reparto en outro, tal. Esas son as voces que hoxe en día menos traballan.
o que se precisan precisamente son voces pois tipo Aarón, voces moi elásticas que poidan xogar con elas, que a poidas meter nun reparto duns monecos dun anime, nunha serie, sexa castelán, sexa galego, que podas traballar en ambos os dous idiomas e metelo eso nun rapaz de 20 anos, que che cubra un home de 30, 40, que poidas meter nun debuxo. Ese é o tipo de voces que hoxe en día se necesita. Cambiou un pouco o que é o paradigma da voz nos actores de dobraxe co tempo, precisamente por iso, porque o traballo variou tanto que ás veces eu son moito, sobre todo, de ver os créditos finais e ver canta xente, cantos actores de voz, os Star Talent, que lle chaman en anglosajón, cantos Star Talent actuaron aquí neste capítulo, e vexo 5, e 5 fixeron o mellor 40 bonecos distintos. Bueno, pois eu vou non facer, home, con 5 non, pero con 6 ou 7 sí. Que pasa? Que necesitas 6 ou 7 persoas que valgan para todo, que fagan aí de todo e que fagan exactamente o mesmo que fan os Star Talent que fixeron as voces orixinais, porque nós, ao fin e ao cabo, somos imitadores tamén. Claro, pero eso, a vos, a ver, axúdamos a eses 6, pero non deixa de perjudicar a todo o resto. Como? Porque, por exemplo, para facer Dragon Ball, no teu caso eres a voz de Goku e a de Barra. Pode ser? No, bueno, fixen a Jackie. Ao principio fixen a Jackie. Eu empecé facendo a Jackie. Vale, e facer dúas implica que unha persona non fai unha. Non, pero poden... Claro, pero... Entendo que non hai tantos actores de voz. Aquí, bueno, nos debuxos é diferente porque hai moito personaxe. Efectivamente, pero pensade que que voz fai a Son Goku en original? Unha muller. E non só fai a Son Goku, Non fai varios. E a Son Goanda, tamén, a mesma muller. E aquí empezou uno facendo a Son Goku de pequeniño, empezou uno facendo unha compañeira, Tonia Fuentes, pero de repente Son Goku pequeniño creceu e aparece dun capítulo a outro maior. E aí foi cando empecei a facelo eu. Pero no original seguía sendo a mesma muller. Entón, claro, que se respeten ese tipo de originais, dependendo da obra, é moi complicado e casi imposible de respetar. Desde o meu punto de vista, está mellor feito así. Así, cortache máis. Sí, facer o cambio. Porque, evidentemente, bueno, a voz, usa moito a voz femenina para facer menos, pero claro, despois en campo un neno, se converte en adulto, tes un problema. Claro, precisamente por iso, non sei se algún de vos vichedes a película Pinocho, a de Guillermo del Toro, que creo que tamén está nos Oscars, creo, non estuvo ano pasado, non o sei. Sí, o ano pasado. Pois o bo entre comillas que está pasando ahora, é que, digo entre comillas porque agora vos lo explicarei, é que esa peli en concreto, e máis que houbo, resulta que a plataforma, como a Pinocho o fixo un neno, que quería un neno facendo a Pinocho en galego. Tivemos que facer un casting tremendo, buscar algún rapaz que pegase con esa voz, que tivese certas nocións de actor, que falase un galego decente. A ver, pensade que en Vigo non é esta zona, en Vigo non, o galego pouco, vale, é mal, é mezclado. Entón, claro, exixen uns mínimos en galego claro, atopar así un actor, un rapaz de tal, fixemos casting, encontrámolo, apareceu, e o rapaz que fai a Pinocho na película de Netflix de Guillermo del Toro en galego é un rapaz, cando normalmente os rapaces os fan mulleres, actrices de dobraxe. Isto vai a favor delas, en contra delas, que eso, por desgracia, nós, os directores, nese aspecto pouco podemos facer. Aí a productora, a empresa, di, no, quiero un niño. Eu xa non sei como explicarlle moitas veces, pero a ver, mira, é que aquí en España, pois se non vos enterachedes, en Galicia tamén, os nenos fan os mulleres, quiero un niño. Pero es que los niños quieren un niño. E tens que facelo con nenos, non queda outra. É así a cousa. En detrimento das mulleres, claro, pero despois, tranquilo, porque empezo a coller a todas as compañeras, empezo a meter no resto de rapaces que aparecen e que a productora non pide nenos. Entón, a la veña, traballo para elas tamén. Como ben dixeches antes, non é unha democracia.
Exactamente. Aí nós non podemos facer absolutamente nada, de verdad. Está, desde o punto de vista, neste caso, no que tienes máis entendido da materia como productor, tamén non entendo como, bueno, tamén é o que falabas antes, tens a lucha de egos, que é como, non, digo que sea así, é como mando sobre ti, pois... Home, somos basicamente porque son os que pagan. Claro, claro. Como eles pagan, pois tens que facer o que les din, non? As exixencias que eu, desde o punto de vista artístico, non coincido con eles, vamos, en moitas cousas, pero non podo facer nada máis. Ás veces sí que piden, os directores lle piden algún tipo de, bueno, de consello, non? Porque se supón que son os que controlan, sobre todo na lingua na que van dirixir, pero fora dai pouco máis aceptan, ou sea, casi nada. Claro, pero vale, eu pensei que era algo anecdótico, o tema da voz de Neno en Pinocho, pero pasa moito, porque si no, para aquí que o nome... Cada vez pasa máis, sobre todo nas plataformas. Non é a primeira película, esa. De feito, mira, tiven que facer unha que era de debuxos animados, que o protagonista era, aí como se chama o futbolista este, Ibrahimovic, el se doblaba el mesmo, e todos os bonecos, os rapaces, os debuxos que aparecían ao lado, que eran 5, eran 4 protagonistas e un secundario, tamén quixeron nenos. E dixo, home, non me chegaba un ahora a traballar con 5. E o problema de traballar con nenos é que non podes, evidentemente, non podes facer as convocatorias, as xornadas que faz cos maiores, están limitadas laboralmente, podemos traballar con eles 2-3 horas máximo, hai que pedir permisos especiais á administración para que os nenos poidan traballar, sen eses permisos, vamos, derrancha a empresa un momento, eu non volvo dirixir e tocar un micro na vida. Son unhas condicións que eu entendo, son normais, pero que iso único que fan é alongar o traballo na sala, os plazos tes que alargalos. Entón, eu estou a favor ou en contra, nin a favor nin en contra. A min o que diga o que paga, eu collo, decido, traballo e punto, xa está. Teño a sorte, o ser director, de dicir, mira, non acepto este traballo, porque non podo, porque non quero, tal, sabendo despois as consecuencias de todo iso, que aquí é como todo, se dis que non unha vez non pasa nada, se dis que non 3 ou 4, despois xa non contan contigo. Vale, isto é o que hai, pero teño esa potestade de momento. Ao final empeza a perjudicar tamén o estudio. Pode ser, pode ser. Porque cando máis películas ao estudio, aquí negaste, e ao final... Sí, a ver, non é negarte, eles ofrécenche o traballo, escollen o director, ofrécenche o traballo, e o director, dentro da súa, bueno, potestad que ten de dicir, pois mira, teño traballo de sobra ou non me interesa este traballo en concreto ou o que sea, pois pode dicir sí ou non. É moi raro o director que di non a case todos os traballos. Eu aínda a semana pasada nun estudio ofreceron unha serie coreana e tiven que decir que non podía, pero non por nada especial, senón porque xusto coincidía esa serie con outra serie que vou dirixir noutro estudio, solapábanse. Entón, literalmente non tiña tempo para esa serie. O cal tes que elixir, e así traballa outro compañeiro dirixindo a coreana, non pasa nada. Claro, despois, por exemplo, tú eliges actores de voz, sí. Elige os mismos, estades como nunha bolsa de actores de voz. Non dependedes, ti como director non tes o teu equipo ideal para dobrar. Non, isto é como todo. O sea, Almodóvar sempre traballa prácticamente ca mesma xente, pois os directores de dobraxe igual. Ya temos o noso equipo principal, que é ca xente, digamos, de confianza ou xente que incluso moitos deles pois saíron de cursos, que eu tamén sou profesor de dobraxe. Entón, claro, coñécelos prácticamente desde que empezaron, desde que son pequeniños, na dobraxe. Sabes como funcionan, sabes perfectamente hasta onde podes exprimir artísticamente a ese actor. Entón, contas cunha serie de xente que é da túa confianza, non? Eu sempre digo, vai por círculos, o primeiro círculo é da túa confianza, e un segundo círculo, terceiro círculo, e cando necesitas, como nesta película, que non podo dicir o título, moita xente, pois aparece xente de todos os círculos e tens que tirar deles, é o que hai. Pero sí, traballamos con xente que estamos cómodos no atril, que sabemos como funcionan, e sobre todo, iso para min é o máis importante, que coñeces tanto a ese actor que sabes hasta onde podes exprimir para sacar o mellor nese momento, nesa frase ou nese xesto
que vaya o mellor posible cunha obra que é unha coral, non é unha obra dun actor en concreto, aí onde o ego ten que desaparecer. O sea, eu digo, mira, o ego deixa o da porta para fora, que aquí non importas, vale? Faino así, tíralle por aquí, hasta que ves que non dá máis, somos actores, non todos somos iguais, entón aí das por ok o taque, das por ok a escena, dis, ala, seguinte, continuamos. Como ben decías, saber eso dache moita ventaxa de cara a sí. Crear escola, como ben dis, fai que experiencias más aos teus propios alumnos, Sí. e sepas ese punto. Sí que combinas ben, tanto dirección como que disfrutas máis de ensinar, porque eso que compaxinas, evidentemente, enseñar a alguén a interpretar ou dirixir. Boa pregunta. A ver, sendo egoísta, eu o que prefiro é doblar, estar no atril e que outra persoa decida por mí. Vale. Teño un problema, que hai un estudio, un par de estudios en concreto que deciden que eu vaya autodirixido, o sea, a mí non me poñen director, eu vou ali e fago o meu sen dirección. Non sabedes o complicado que é decidir nun atril cando algo está ben ou está mal, és ti o que o tes que decidir sobre algo teu, non sobre algo dun compañeiro. Sobre un compañeiro para min é facilísimo decidilo, pero sobre un mesmo é complicadísimo facelo. Esa é a peor parte, porque, claro, o teu punto de vista, a túa visión obxectiva do que é ese taque, esa escena en concreto, é totalmente distinta, varía. Non é imposible ter algo obxectivo sobre ti mesmo. Eu prefiro doblar. Ahora, que me poñen a dirixir, din que teño mala leche dirixindo, non o sei. Aí está Aarón, que o pode certificar ou non. Creo que nunca lle tirei un borrador nin nada desto, pero bueno, pero esa é parte un pouco do que se ten que impoñer un director na sala para que os actores non se escapen e vayan por aí cada un o seu rollo, artísticamente falando, claro, e que todo sexa unha coral. Se é unha coral, a obra vai ir ben. Se é unha coral que un instrumento vai por ali, outro por alá, outro desafina, outro sube, baixa, entón a obra non vai ir ben. E o que vamos conseguir é que o público non lle guste, o que paga o cliente non lle guste, que non envíen máis traballo. É así de fácil, nada máis. Claro, É complicado, Douche tanta información que tes que procesar. Vas unha pregunta, pero és capaz de traerla e respondesme contando 1000 cousas. Vou intentar sintetizar, veña. No, se está moi ben, se a mí me gusta, porque ao final gusta moito escutar personas e disfruto agora, claro, vaiseme a outros temas. Por exemplo, falásteme de autodirixirte en traballos como que vas para Discovery, de Así se hace, imagino que ese tipo de traballo. Mira, ese tipo de traballo, a min chégame a traducción, eu axusto o diálogo para min, entro na sala eu só, co técnico, se ese programa en concreto, un Así se hace, un Como se hace, un Como se fabrica, dura entre 38 e 40 minutos, eu ventilo nunha hora, está feito. Ala, a positivar. O sea, aí eso é o mellor que hai. E aí por que? Porque faz varias tomas curtas. No, eu vou seguido. Como xa o conozco, xa sei como vai, eu lle digo ao técnico, dalle a gravar e só rectificamos cando eu me equivoco. E vai seguido, non ensayo nada. Nada. Eso vai seguidinho. Pero ao final é algo que estás acostumbrado, é como para calquera andar en bicicleta, imagino. É por experiencia, sí. A maioría dos actores, cando chegan e lo voy a gravar, no, para, quieto, ensáyalo, míralo, dale unha vuelta e capta algo, cousiñas que ten o actor, porque claro, eles chegan aí e é a primeira vez que ven esa escena en concreto, vale? Entón non teñen o concepto tal. No caso que ti me puxeches de Así se hace, eu que xa o teño casi visto da casa.
Entón, veña, vai, dalle a gravar, pim, pam, empezamos, ala, pum, todo seguido, e algo que dura eso, 40 minutos, nunha hora, está listo. Claro, é a primeira vez que tuvistes en esas? A primeira vez que se propuxeron No, esa? a primeira vez Que non. tal foi esa A primeira vez ensaias, miras que coincida, equivocaste máis veces das habituais, volvelle dar unha volta por se acaso non está ben e tal. No, a primeira vez non é así, que va. Non. É como andar en bicicleta. A primeira vez, pim pam, a segunda tamén, ala, trabillas, te cai chimpeta, non sei canto, e despois, oye, e Miguel Indurain e estos como... Bueno, chega un momento no que vamos, empezan e tiran, claro, normal. Claro, pero agora imagino esta pregunta, que xa sei a resposta, gustache máis traballar con máis xente que ti só? Gustábame máis traballar con máis xente que eu só. Gustábame, sí, a ver, xa vai tendo unha edad, xa vai collendo as súas manías, aínda que sí que me gusta traballar con xente como Aarón e con máis compañeiros que temos, a verdade é que cada vez, se a mí me di, mira, a partir de agora, ti vas traballar hasta que te jubiles, ti só, aquí, metidiño nunha sala, por exemplo, algo que tamén descoñecido, facendo audiolibros, tanto en galego como en castelán, eu feliz. Non teño que soportar así a estos indeseables, que sempre me meten en líos, que sempre están aí poñendo, no, mejor así, mejor lo outro, que te calles. Que non é así, que é como eu digo. Pois tes razón. E ao final sempre me teñen que dar a razón. Claro, será porque son o director, non o sei. Pero a maioría das veces teño razón. Porque vin a obra e sei como vai. Claro, ao final ti ves todo o que tens que lograr. Todo. E despois eles ven cachillo. Eles o único que ven é a parte na que eles actúan. Non ven toda a película. Claro, eles teñen un concepto moi sesgado do que é a súa actuación, aínda que sexas o protagonista, aínda sendo un protagonista, eles o que ven é a parte, sí, a maior parte da película, da serie, da tal, pero non ven o resto, e o resto inflúe sempre en todas as tramas. E agora, en casos como, por exemplo, Anillos del Poder, Anillos do Poder en galego, aí creo que era bastante que tapaban escenas, non era aí onde usaban filtros. Mira, Ti velo a película como director, esa non. Esa tiña tal sistema de seguridade que nós, cando doblamos esa serie, o único que tiñamos era unha pantalla con todo o que era pantalla como difuminado. Ten un nome técnico, cando é como unha néboa, descoñezo, pero sei que hai un nome técnico. E o único que aparecía de repente, cando o actor da serie falaba, abríase así como un oquiño redondo, víase a cara del, se o oquiño era pequeno era que estaba lá no fondo da pantalla, se o oco era grande era que estaba nun primeiro plano, vale? E o único que víase era eso, todo alrededor, non víase absolutamente nada, cero. Así é como tivemos que facer esa serie. De feito, hubo un detalle que eu lle decía a xente, vislumbrabas nunha escena así como algo que caía, non? Con lume e tal. Os actores me decían, y esto, están atacando los orcos aquí. Sí, ¿no ves que tal? Mentira. O que estaba era un volcán explotando. Pero eu era incapaz de verlo, ¿vale? Pero lle dixo, sí, son los orcos que están atacando ahí con unas catapultas, con fuego. No, era un volcán que estaba explotando. E despois comprobeino porque puxeno, e teño curiosidade por ver isto. De repente ves unha serie, todo ca fotografía e tal, e o puño, pois sí que a serie esta está ben e tal. Anda, mira, que era un volcán. Bueno, pois así doblamos esa serie. E quedou bastante ben, Sí, pero quedou bastante ben, podendo quedar, creo. O que nos facilitaría, se nos desen un material decente, tal, pero por seguridade non o iban facer. O que nos facilitaría sería o traballo na sala con respecto aos actores. Axilizaría ese traballo que, a ver, non vou dicir que se multiplicou por 2, pero case. Que te refieres con traballo? A que tes que darlle moitas máis indicacións, teñen que entender moitas cousas. Cando de repente a pantalla estaba toda en néboa, era que o actor non falaba, non se lle vía. O sea, é o que nos chamamos unha intervención en off, vale? Ya non está aí o actor
E claro, se non tes o actor unha referencia, unha cara, algo, e non tes un contexto, non sabes de que hostia vai o tema. Entón, explica yo tío actor, claro, tiñan que entendelo, a ver, dame outra pasada, a ver se vislumbro algo aí, si aí hai un cabalo, bueno, pois cando vires un cabalo, era un burro, vale, pero bueno, da igual. Pois eso é o que a nos multiplicou un pouco o traballo na sala de dobraxe. Pero ao final o traballo quedou bastante ben, non porque o diga eu, senón porque hubo xente que mo comentou, me dixo, joder, pois para facelo así, sí que quedou moi ben ese traballo. Bueno, pois gracias. Claro, isto entendo que é un caso extremo, Sí, que non sí. pasa sempre. Por exemplo, a experiencia de gravar a película de Contra tu Dragón, onde... Peor todavía. Peor? Sí. Por que? Porque aí, a ver, esa maneira de seguridade que no Señor dos Anéis non era a mesma que en Como entrenar a tu dragón, pero sí que parecida, explícome. Esa peli fíxose, bueno, toda a triloxía e a nova que fixeron, fíxose. A película en blanco e negro, vale? Imaginade un cine, unha pantalla de cine grande, ese estudio era enorme, en blanco e negro, con totalmente toda a pantalla, pero toda con marcas de auga. Unha liña pasando así transversal de arriba a baixo, así continuamente, e tal. Eu non sabía, había veces que non sabía cal era o meu, e dicía o director, mira, ¿dónde está mi personaje? Allí arriba a la izquierda. Ah, vale, gracias. Dicía, porque tío, sabes que eu non sei que está aí, o ser en blanco e negro, olvídate do tema. E todo iso fan simplemente por seguridade. E ainda así, quedou bastante ben. Está mal que o diga. Claro, pero, por exemplo, pasan tantas cousas mal, é dicir, filtranse tantas cousas como para de verdad ter ese nivel de seguridade. Sí. A resposta é ben fácil, sí. Pero moito. Sí. Bueno, co internet agora... Sí, mira, a min pasou un caso dunha serie que nós estábamos facendo aquí en Vigo, en Castelán, e me chama o xefe do estudio e me di, mira, ven un momentiño, chámame á oficina, colle o ordenador, levanta, enseña, hostia, e isto estaba a mesma serie doblada en alemán, holandés e francés xa en internet, e nós aínda estábamos doblando. Eu dixen, pero isto como é posible? Se isto se fai á vez nos idiomas para todo o mundo. Dixen, claro, non? Estes capítulos xa se fixeron, saíron de algún lado, meterono na rede e aí está. Aviso, nós firmamos unhas cláusulas de confidencialidade que, como digo eu sempre, se algunha vez, como ahora, dixese a película esta é esta, e me pillan, xa me podo regenerar en varias vidas tipo Son Goku, que non tería diñeiro para pagarlle as productoras da que me iba a caer en riba, Isto non é broma. Se imaginade as cláusulas que temos nós antes de entrar nunha sala, pásanos uns papeliños, que a maioría de veces non nos lemos, firma aí, isto que es, los derechos de explotación, firma ahí, ala, pim pam, pim pam. Y si no los firmo, no entras en sala y no puedes doblar. Ah, vale, gracias. Imagínate. Para que non compartamos. Para que non, é que nos, a ver, a miña muller que está aí diante, moitas veces me di, ¿y con que estás hoy? No te lo puedo decir, tendría que matarte a continuación si te lo dijese. Porque é que en teoría nós non podemos nin sequera falar ca nosa xente, non podemos. É que non, porque se eso sae, o que lle van ir é a min. Entón, temos que estar caladiños, non podemos dicir nada, nada, pero ninguna soa apreciación da peli. Inda que sea o ataque dos orcos. Inda que sea o ataque dos orcos. Mira, fixen outro día unha peli para Netflix que eu cando vin a peli, bueno, a seguridade era máxima, non normalmente a imaxe, as películas, envíamas a min, vía segura internet, vale? Envíamas, é unha casa, traballo con elas, axusto, diálogos e tal. Esa en concreto, dixeronme que non, que tiña que ir ao estudio, e traballar ali desde unha plataforma propia de Netflix, e traballar con ela ali, un domingo, de 7 da mañán a 10 da mañán, vale?
Eu, cando vin a peli, dixen, vaya merda de peli, tanta seguridade para isto. A ver, é unha peli que pode pasar en Netflix totalmente desapercibida, pero claro, cando vin os protagonistas dixen, vale, entendo, é esta protagonista, é este protagonista, é este, aí hai moita pasta, como se lles escape, se lles filtre, se lía parda. Entón, simplemente por eso entendín o tema da seguridade, pero eso é o máis habitual últimamente, aínda que sexa unha serie coreana, da igual, hai que firmar e non podemos dicir absolutamente nada, pero nada. Sí, no, ao final hai cartas en xogo. É algo que Sí. non pode deixar pasar. Non. Bueno, pasou a verdade que acabo de mirar agora o reloj. Eu non sei nin que hora é. Pasou o noso tempo bastante moi Estou tan a gusto aquí con este home que non sei, como se non estivese de saída. Non sei se agora alguén ten preguntas do público, se non, sigo preguntando aquí un montón e... Mira, por ali hai. Non pasa nada. Alguna duda? Geno, podes acercar o micro, por favor? Non te... Así. Vai. Boa tarde, moitas Que tal? Boa tarde. por estar aquí. Quería preguntarte, vos tocaste feito a voz o vosso instrumento de traballo, como está o tema das baixas laborais? Comento porque, por exemplo, coñeci con unha profesora de campo que pasou moi mal porque o seu médico me decía que podía traballar igual cando tiña que operarse das cordas vocais. Espera. Fago chego a ti unha pregunta. Ti, nós os actores de dobraxe ou actrices de dobraxe, que crees que somos? Autónomos? Que crees que somos? Supoño que traballades para unha empresa. En que réxime? A maioría da xente pensa que somos autónomos, que non. Nos estamos no que se chama régimen general de artistas, toreros, ou sea, nos cotizamos, cada vez que vamos traballar, cotizamos ese día, dannos de alta esa empresa, ese día, un día, alta e baixa, acabouse. Se o día seguinte non traballas, literalmente estás de baixa. O sea, non estás cotizando, co cal esa compañeira se lle coincidiu un día así entre altas, mala cousa, porque non hai nada que poida asumir esa baixa por operación, por enfermidade común, por lo que sea. Así nese aspecto estamos nós. Entendiches, non? Ahora o porqué. Nada. Sí que é un traballo bastante... Por como pintas, sí que parece un traballo bastante precario. Bueno, non é precario, a situación leva así toda a vida. Eu sempre recordo iso. O único bo que ten este traballo é esa situación é que ti podes estar, por exemplo, cobrando o paro, unha prestación ou o que sea, e haber traballar. Que pasa? Que dentro dos días que che dan de alta, retirancho, o Estado retiracho da prestación. Pero é o único bo, o sea, podes compaginar esas dúas cousas, no caso necesario. Nada máis, o das baixas nesta profesión, vamos, ca perna rota tes que ir, se fai falta. Era pintado lo peor, que lo que era. Temos alguna pregunta? Sí. Hola. Quería preguntarte unha posición de estilo divertido agora, se non, por exemplo, no caso de Dragon Ball, cando se fixo o remaster de Dragon Ball Kai, houve unha polémica de cal é a tua opinión de que se debe facer nos casos en que se cambiou o nome de unha supertécnica de Dragon Ball, por exemplo, original, que a xente criticou moito, por exemplo, para os pode ser Dragon Ball e tal, que, por exemplo, din que non espera exhibido este foi o nome que tivo toda a vida, este nome que le vai gustar a xente, este é a mellor, peor, non introduzo, por exemplo, en castellano, se non me equivoco, restituíron os nomes en xaponés. Sí, pero mira, é que nos 4 idiomas oficiais que se doblou, a ver, entendede que non estábamos en contacto. O director de Antón Pazos, que dirixiu en galego, non me acordo os directores, o que o dirixiu en castelán e o que era tal, non estaban en contacto, co cal cada un trataba esa serie en función do que boamente sabía.
Hubo outro problema que en Galicia cambiaron certos nomes e certas técnicas dunha etapa a outra. Tamén ten unha explicación. Cambiou de estudio, cambiou de director, nunca hubo un glosario que recollese esas técnicas, nin eses nomes, sí por parte, curiosamente, de xente como a vos, dos fans, porque sei de xente que, vamos, que as ten pero milimetradas. Sin embargo, nos non o fixemos porque nunca nos lo pediron directamente. Entón, non se fixo, cando o máis fácil era facelo. Por aí, senón que máis llegaron os nomes originais, en la secada para dicir, pois non me gusta este nome, pois se mal, entendí mal. Ti opinas que se deberían manter en futuros remasters da serie os nomes, ainda que estean medio mal, por fidelidade a como se fixe originalmente, ou restituir? A ver, sempre que se digan igual, nesa saga, nese anaco en concreto, eu estou por mantelos. Pero bueno, é a miña opinión, É o que eu faría se eu fose o director e tivese que facelo. Gracias. Buenas tardes. Hola, que tal? A pregunta que te quería facer é que se sinte ser a voz de Son Goku? Que se sinte? Sabendo todo que se considera. O sea, sabes de tanto personas de 40, 40 y pico años como trabajan para mí, incluso menos de 10 años incluso. Que se sinte? Boa pregunta. A ver como che contesto iso. Mira, o que se sinte é, sobre todo, a ver, cando estou na casa, cando estou facendo outros traballos e tal, non pensas niso, vale? Hasta que de repente este señor ou alguén parecido chámate, contactan, ou como pasou outro día que estaba eu no estudio e de repente chega un colegio por ali de visita, van entrando e a medida que se van enterando, unha foto, un non sei que, firmas aquí e tal. Aí é onde realmente empezo a darme conta do que significou a xente como a ti, como a él, que seguro que estades aí 3 xeracións, que diste, mima, e continúa, e a cousa continúa, e sigue, e, bueno, eso é o que se sinte, o sea, vervos a vos aquí, xente que aprecia todo o noso traballo, é o mellor que pode haber, de verdad, porque hasta hai nada nós éramos anónimos totalmente, e o tema das redes, o tema de todo isto que se fai, eso foi un pouquiño que nos animou a sair da cova, porque aínda teño compañeiros que lle dis, mira, queres ir a unha tal que te invita? E din que non, porque síntense totalmente anónimos. O noso é anonimato, vale? Nos estamos detrás dun debuxo ou dunha cara ou dun actor, non éramos xente coñecida hasta que, por culpa de señores como a él, aparecemos por aquí, e tamén gracias a internet, que foi un pouco boom de todo isto. Iso é o que se sente, realmente. Gracias. Hola, que tal? Non pasa nada. Eu quería preguntar se antes dicíamos que se necesitaba el nome para facilitar a herramienta. Unha persona adulta como a mí podería entrenar ou aprender a ponerse nun papel, nun examen, nun curso, pero podríamos formarnos un pouco para participar nesto. Mira, vou de tutear con permiso, vale? Precisamente xente e voces como a túa que te acabo de escoitar ahora mismo é o que falta no panorama de voces de Galicia. Por que? Fácil, vanse xubilando, van morrendo, etcétera, etcétera. Entón, ahora mismo hai un déficit de voces, digamos, de maiores, de persoas maiores en Galicia, tremendo. É fácil formar a unha persoa para ese tipo de voces? Non é nada fácil, é complicadísimo. Pero sabes por qué? Básicamente, polo que xa me está pasando a min, son un pouquiño máis novo que a ti, un pouquiño, tampouco tanto. Polo tema dos reflexos. Os reflejos que nós temos